Grupo autor da proposición de lei, señora Solla. Ou non. Gracias, presidente. Bueno, se ve que o Partido Popular está nervioso porque non dixen que non fora a gobernar nunca máis o Partido Popular, sino que era o último ano deste goberno, e iso é unha cousa verídica que calquera pode comprobar. Pero, señor deputado, falou vostede de todo menos da iniciativa. Tivo que irse hasta os catéteres de Venezuela. Eu, si quere, contolle que na sanidade galega non hai materiais, e eu mesma, pois fai 3 anos e medio antes de entrar neste Parlamento, asistía continuamente nas urxencias do Hospital do Meixoeiro, como compañeiras que traían profesionais en ambulancia, tiñan que pedirnos, por favor, que lle deramos algún material, porque nos centros de saúde non había nin sondas vesicais para sondar os pacientes. Eu traballei en neumoloxía, moitas veces non tiñamos materiais para facer as curas, e podería darlle un longo etcétera tamén de outros casos de familiares ingresados nos que se tiñan que levar, concretamente familiares de primeira consanguinidade meus, que non tiñan materiais para facerse as curas e tiñan que mercalas eles. Por favor, eu creo que a demagoxia, se quere, a utilizamos no pasillo, me pode recomendar vostede escoitar a SER, como se isto non fose un Parlamento e as explicacións non se tivesen que dar nesta tribuna, porque vostede, despois dese circunloquio no que non dixo nada, acaba de justificar a votación en contra dunha iniciativa que ten 4 puntos, vostedes podían pedir a votación por puntos, e que pide nos 2 primeros solicitar información. Vostede di que non hai datos, sin embargo, vostede se nega a dalos. Dase conta como vostedes non ten ningún tipo de argumento para defender os recortes e o posicionamento que vostedes fan a respecto da sanidade pública. Resulta, a verdade, que é bastante absurdo o seu discurso. Non deu vostede ningún dato que justificase, non deu ningún dato do criterio que se segue para pechar as camas. Por que poden pechar, como se dixo aquí, camas de lactantes, camas de obstetricia, cando vostedes, sin embargo, argumentan coa diminución dos picos da gripe? A min que mo expliquen. É unha boa planificación sanitaria? Ou como poden dicir que se poden diminuir as listas de espera con 5 millóns de euros facendo peonadas e ao mesmo tempo dicir que non hai anestesistas para abrir os quirófanos? Oiga, por favor, un pouco de seriedade, que estamos primeiro nun Parlamento e que vostedes levan unha Consellería de Sanidade e un Goberno. Sin embargo, parece que levaran, vamos, pois a tertulia ou debate, non sei se irá ser, ou de calquer outra cadea medio de comunicación. A realidade é que temos un goberno que en 7 anos non foi capaz de planificar a necesidade de profesionais dos servicios, e que volvan ustedes a utilizar os mesmos argumentos que durante os últimos 7 anos, a verdade da medida na que vostedes, na súa xestión, non só non fixeron nada para mellorar a sanidade pública, sino que acabaron destruínda. Me parece, a verdade, bastante increíble que voten incluso en contra un ano máis, e levamos xa casi 4 de legislatura, de proporcionar datos. Pero chegan vostedes así porque a verdade solo lle quedan uns meses. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Sobre a emenda...